Un veciño de Monforte enfróntase a 13 anos de prisión por violar presuntamente a coidadora da súa nai no domicilio que ambos compartían. O xuízo celébrase na Audiencia Provincial de Lugo. O acusado declarouse inocente. A vítima era coidadora da nai do acusado, mentres que estaba realizando as súas funcións, foi cando ocorreu todo isto. Realizando un acto de poder ante a miña representada, atrapouna, levouna a un cuarto de congeladores e ali realizou a agresión á vítima. Una relación consentida desde el primer momento. Y es lo que, con los datos objetivos y periféricos que se van a demostrar, viene a resultar acreditado. Boas tardes, martes 4 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Un mozo de 24 anos está ingresado en cuidados intensivos en Santiago tras ser acoitelado presuntamente polo seu propio irmán. Os feitos tiveron lugar a tarde pasada en Monteporreiro, Pontevedra, no domicilio familiar. Vítima e agresor mantiveron unha discusión. Un acabou cunha forte puñada nun ollo e o outro con varias coiteladas nunha perna. O suposto autor da agresión con arma branca, o irmán maior de 31 anos, está detido na comisaría da Policía Nacional, que se fixo cargo da investigación. Le preguntei á policía se era... Porque eu aí tiña un sobrinho e tiña unha filla no edificio, pregunteille que pasara. Sei que estaba aquí a policía e un rapaciño díxome que habían apuñalado ou lle deran unha bala a un rapaz. As instalacións municipais son tamén obxectivo dos ladróns. En Sanxenxo roubaron na piscina. Forzaron a porta de acceso, unha ventá e unha máquina expendedora. E finalmente acabaron levando os cartos que había na caixa. Entraron a roubar sobre as 2:30, entraron por a ventana da recepción da piscina, forzaron a porta, por ali creo que non foron capaces de facer nada, entraron pola ventana que che dicía antes. Roubaron 150 euros en metálico e intentaron entrar nas máquinas de bebidas. A de hoxe é unha xornada complicada no plano meteorolóxico. Unha nova borrasca atravesa Galicia e trae consigo moito vento e forte ondaxe. Hai activado o aviso laranxa en gran parte do litoral, o que obriga a amarrar a frota a porto. En cidades como a Coruña xa se pecharon parques e zonas verdes ante o risco de caída de ramas ou árbores. Tamén está pechada ao baño a nova plataforma do Parrote, recentemente aberta ao público. Bueno, é normal que supoño que a pechen por o tema de seguridade. Quero pensar, porque está o mar bastante movido. Sempre é mellor previr que lamentar. Vexo ben que se peche isto porque non se sabe, o mar sempre, a última hora sempre traizou as cousas sin avisar. Comezamos en Pontevedra, onde nas últimas horas tivo lugar un acoitelamento en plena rúa no barrio de Monteporreiro. Vítima e agresor son irmáns. Sabela. Os dous están detidos, teñen 31 e 24 anos. Ademais, o máis novo de 24, ademais de estar custodiado polos axentes de seguridade, está ingresado na unidade de cuidados intensivos do Hospital de Santiago, porque presuntamente seu irmán cravoulle un coitelo nunha perna e afectoulle de xeito moi severo a femoral. Ocorreu aquí, estamos no número 7 do barrio Monteporreiro en Pontevedra. Hoxe vimos por aquí ao longo da mañá a varias patrullas da Policía Nacional, tamén a Garda Civil. O caso está a ser investigado, entre outras cousas están buscando o coitelo, a arma branca coa que supostamente se tería cometido esa agresión entre os dous irmáns. Preguntei á policía se era... Porque eu aí tiña un sobrinho e tiña unha filla no edificio, pregunteille que pasara. Sei que estaba aquí a policía e un rapaciño díxome que habían apuñalado ou lle deran unha bala a un rapaz, pero eu nin o vin nin sei. Di que se o había levado a ambulancia. O xulgado decidiu poñer en liberdade o mozo acusado de acoitelar o seu pai en Ribeira. A medida tómase ante o estado médico do investigado e ante a previsión de que non poida declarar no prazo de 72 horas que establece a lei. O presunto agresor está ingresado dende o sábado na área de psiquiatría do Hospital de Conxo, en Santiago. Este centro terá que comunicarse co xulgado cando se produza a alta médica do rapaz, que está investigado por un delito de homicidio en grado de tentativa.
O seu pai tamén segue hospitalizado en coidados intensivos do Clínico de Santiago. O seu pronóstico é reservado. Un veciño de Monforte enfróntase a 13 anos de prisión por violar supostamente a coidadora da súa nai no domicilio que ambos os dous compartían. É xulgado na Audiencia Provincial de Lugo a porta pechada para proteger a intimidade da vítima que recibe tratamento polo dano psicolóxico sufrido. O acusado declarouse inocente, afirma que a relación foi consentida. Os primeiros abusos producíronse tan só 2 semanas despois de que a vítima comezase a traballar na casa do acusado en Monforte de Lemos coidando da súa nai. E uns días máis tarde dos tocamentos agarrouna e empurrouna ata o cuarto dos conxeladores e ali violouna mentres ela se resistía berrando e chorando. É especialmente grave porque estamos falando que é un abuso de poder, ele estaba facendo unha relación laboral e por iso consideramos evidentemente que hai esa violencia e esa intimidación. A Fiscalía solicita unha condena de 11 anos de prisión polos delitos de agresión sexual continuada e violación e 10.000 euros de indemnización polos danos morais causados. A acusación particular eleva as penas a 13 anos de cadea e 20.000 euros. A defensa non ve acreditada a agresión, sostén que foi unha relación consentida. O acusado, que chegaba a pé ao xulgado, xa que está en liberdade con medidas cautelares, nega as acusacións. Libre solución. Desde nuestro punto de vista, la acusación que se formula aquí se basa exclusivamente en la manifestación de la víctima y consideramos que es insostenible, que está plagada de contradicciones con su propia versión y con las de los propios testigos. O sea que A vista oral celébrase a porta pechada para protexer a intimidade da muller que sofre estrés postraumático e ansiedade, polo que recibe tratamento e atención terapéutica. Hoxe rematou na Audiencia Provincial da Coruña o xuízo contra un home acusado de atracar unha sucursal bancaria o ano pasado en Camariñas. Fiscalía e acusación particular solicitan unha pena de máis de 14 anos de cárcere pro presunto autor. Tras a declaración do médico forense que atendeu o empregado da sucursal atracada presuntamente por este home, o xuízo que comezou a pasada semana quedou visto para a sentenza. Foi a quenda das conclusións da Fiscalía, das acusacións particulares e da defensa que se reafirmaron nas súas consideracións previas. Os feitos datan de febreiro do ano pasado. Segundo consta nas acusacións, foi este home con antecedentes penais por varios atracos similares o que accedeu á oficina do Banco Santander na Ponte do Porto en Camariñas e levou máis de 40.000 euros en metálico. Fixo ocultando os seus trazos faciais cun disfrace e apuntando cun obxecto contundente que aparentaba ser un arma de fogo ao único empregado que estaba traballando nese momento. Golpeouno e atouno con bridas. A vítima sufriu lesións físicas, estrés postraumático e crise de ansiedade que alegou son xa lesións crónicas nalgúns casos. Ao presunto autor pídenlle 5 anos polo roubo con violencia, 4 polas lesións e outros 5 pola detención ilegal. 3 minutos antes de que se produjeran los hechos, ese vehículo, ya digo, utilizado habitualmente por el acusado en la época de los hechos, pasa por delante del establecimiento donde se produce el hecho, ¿no? A defensa, que pide a libre absolución, cuestionou hoxe de novo as probas de identidade do vídeo do interior do local. Queixouse da falta de exames de biometría facial e da inexistencia de pegadas dactilares e restos de ADN do acusado tanto nas bridas coas que atou a vítima como na porta do establecemento onde entrou sen luvas. O abogado puxo en dúbida tamén as probas das cámaras que gravaron fora un Ford vermello propiedade do acusado onde dixo que non se observaba a matrícula completa. Esos 62 vehículos de la misma marca y modelo que no estén domiciliados en la provincia de La Coruña no significa que no puedan circular por la provincia de La Coruña. No hay un seguimiento de esos 62 vehículos. Finalmente, a defensa tratou de poñer en cuestión as supostas secuelas médicas da vítima e reducir a pena pola detención ilegal que entende está integrada no propio delito do atraco. O xuízo quedou visto para a sentenza. E a Garda Civil dá por desartellado un grupo criminal que se dedicaba á pesca marítima empregando supostamente artefactos explosivos. Nun garaxe de DC, os axentes localizaron 140 cartuchos e case 40 detonadores listos pro seu uso. Na operación denominada Encaixe, foron detidas un total de 7 persoas como presuntas autoras dun delito contra a flora e a fauna e outro de tenza ilícita de explosivos. As investigacións dirixiunas un xulgado de Corcubión. A Garda Civil lembra que a pesca con explosivos está prohibida por lei e que é unha ameaza para a biodiversidade mariña e para a seguridade das persoas. En Sanxenxo investigan o roubo con forza cometido na piscina municipal. Entraron por unha ventá e levaron
150 euros da Caixa Registradora. A normalidade imperaba este martes na piscina municipal de Sanxenxo, malia que acaban de levar un bo susto. Jugada do domingo para o luns, entraron a roubar sobre as 2:30, entraron por a ventana da recepción da piscina, forzaron a porta, por ali creo que non foron capaces de facer nada, entraron pola ventana que che dicía antes. Esta é a ventá, aínda con claras mostras da forza que tiveron que facer para abrila, posiblemente cunha panca. Accederon por aquí e chegaron á máquina registradora. Dinheiro que había na caixa, que realmente nunca queda moitos cartos, é un poquinho para a apertura do día seguinte poder traballar normalmente. Foron sobre 150 euros en metálico e despois a rotura esa da ventana e da porta da recepción da piscina. Alén dos danos da porta e da ventá, apreciase algún outro estrago nestas máquinas expendedoras das que, sen éxito, presuntamente tamén pretendían roubar. Foi a policía local que nos alertou do roubo. A policía avisounos xa de madrugada. Pasaron por diante da piscina facendo unha patrulla, observaron que estaba a ventana esa aberta e xa se deron conta de que entraran a roubar. Agora é precisamente a Policía Local e a Garda Civil quen está a investigar os feitos para dar co autor ou autores do roubo. Agradecen a colaboración cidadá por se alguén puido ver algo. Dúas semanas despois do peche por sorpresa dunha clínica estética en Ourense, o centro confirma o seu peche temporal oficialmente. A empresa alega dificultades financeiras. Hai centos de afectados que, segundo din, quedaron colgados cos tratamentos a medio facer. En moitos casos explican adiantaron cartos que xa non van recuperar, polo que xa están empregando accións legais. De seguida falamos con eles aquí no Galicia Noticias. Unha veciña de Begonte resultou ferida grave ao sufrir un accidente cunha aixada mecánica. A muller puido caer cando estaba a sacar a moto aixada dun pendello e acabou coa perna atrapada entre as súas coitelas. Foi no lugar de Fondevila, na parroquia de Gaibor, ata onde se dirixiron bombeiros do Parque Comarcal de Vilalba e gués de Friol Palas, que conseguiron liberar a muller, que foi trasladada en ambulancia ao Hospital Universitario Lucus Augusti. Este tipo de accidentes son pouco frecuentes coas máquinas actuais porque contan con sistemas de seguridade como o mando de man morta e no caso dos motocultores dispoñen de elementos para protexerse das coitelas. A semana pasada contábamosles o peche dunha clínica de estética en Ourense que deixaba desatendidos e sen previo aviso aos clientes que xa pagaran por adiantados tratamentos. Preto de 300 xuntáronse xa para estudar unha demanda conxunta. A franquía acaba de pechar todas as clínicas que ten en España e recoñece problemas financeiros. Esta clienta da clínica de Ourense veu de pé feito dende Ferrol porque tiña unha cita esta mesma mañá para unha sesión de depilación láser que xa pagara. Vaya sorpresa levou o ver que estaba pechada e desmantelada. Cheguei aquí e xa vimos o cartel de que estaba cerrado. É dicir, veñen hasta aquí para absolutamente nada e eso, a indignación de decir que vai a pasar ahora cos cartos que eu puxen e que non me dieron o servicio. Contratara un bono de varias sesións de depilación definitiva que pagou por adiantado financiado por Cofidis. Non van darlle o servizo, pero ten que seguir pagando crédito. Ascendía a 1.500 aproximadamente. Todavía me queda por pagar, eu creo que ao millor 500 euros e de nada, sigo pagando. Entonces o que farei é poñerme en contacto con unha abogada ou un abogado para tomar medidas. É dicir, para recuperar os cartos destes meses que non me dieron cita, para poder recuperar, non ter que pagar os que quedan. Esta clienta soubo hoxe que 360 Clinics pechou todas as clínicas que tiña en España por problemas operativos e financeiros, segundo recoñecen na súa propia web, deixando centos e centos de afectados. Preto de 300 xuntáronse xa, só en Ourense, para estudar unha demanda conxunta. Está en pré-concurso de acreedores. O que nos a consulta que fixemos é que, claro, se a empresa entra en concurso de acreedores, estamos fastidiados. Ahora mesmo puxemos o tema de hacer unha demanda colectiva e estamos barallando a posibilidade de denunciar. O problema é que, claro, cada persona das que estamos afectadas estamos nunha situación distinta.
Ata 3.000 euros adiantarán algúns clientes da clínica para tratamentos estéticos. A empresa asegura que atenderán os servizos contratados, pero con todas as clínicas pechadas veno moi complicado, por iso acudirán aos xulgados. Esta mañá repetíronse as ringleiras de coches nos accesos ao Milladoiro, case a carón de Santiago, aínda que pertencente ao concello de Ames. A razón está na nova fase en que entran nesta semana as obras de humanización desta travesía atravesada pola Estrada Nacional 550, que tiña 2 carrís por sentido que van quedar reducidos a 1. Unhas ringleiras que poñen a proba a paciencia dos condutores nas horas punta de ida e volta aos postos de traballo e aos centros escolares, sobre todo, tanto pola mañá como pola tarde. A alternativa principal para evitalas é empregar a variante das Galanas, que conecta coa AG56. A previsión do Ministerio de Transportes é rematar as obras contra o final deste ano. En Baiona, os veciños de Sabarís reclaman máis medidas de seguridade na estrada principal do lugar. Denuncian que os vehículos non respectan os límites de velocidade da vía, o que supón unha grande inseguridade especialmente pros peóns. O paso de peóns fronte ao supermercado na avenida de Sabarís en Baiona está elevado. Malia esa barreira, os veciños aseguran que é moi perigoso. Los coches de verdad que pasan siempre con mucha velocidad y la gente aquí a veces a cruzar tiene miedo porque ya hubo algunos atropellos aquí en este paso de peatones. Van rápidos, sí, van bastante rápidos, sí. Y eso que hay los pasos de cebra están elevados, pero sí que van rápidos, bastante. De hecho, en este no sé si murieron 2 personas, me parece, en accidente que las atropellaron. Y casi nos atropellan con el carrito del bebé. Entonces tenemos que ir nosotros con cuidado aquí porque si no, y de noche con el perro cuando lo teníamos era igual. Denuncian que os excesos de velocidade nesa vía son constantes, tanto que recolleron sinaturas para pedir que se tomen medidas. A verdad que aquí pasan a unha velocidade impresionante, hai que ter cuidado, eu sobre todo que a veces cruzo para pasar a seguinte calle, estou con medo a ver se paran, se non paran, cuidado, hai que ter moita precaución, sobre todo nosos peóns temos que andar con 20 ollos. E non se pode ir como loco, hai que respetar as leyes. Se está para 30, para 40, tenemos que ir a 30, 40. Trátase dunha recta entre 2 rotondas con 2 carrís en cada sentido. Sí, van muy rápido y el problema es que yo nunca vi la Guardia Civil por aquí. Nunca vi el radar, nunca vi nada. No sé qué están haciendo, pero hasta el día que pasa algo grave, que sea con un niño, nosotros con el cochecito, los coches pasan delante. Estamos en el paso de cebra, no paran. El fin de semana descienden baixo. Entre outras medidas, reclaman que se volvan pintar os pasos de peóns e que se coloquen radares ou semáforos que limiten a velocidade e melloren a seguridade. Veciños de Salvaterra alertaron da presenza dun vertedoiro ilegal nun camiño da parroquia de Leirado. No lugar acumúlanse neumáticos e materiais de construción altamente contaminantes. Hai unha denuncia presentada e investígase a súa autoría para impoñer sancións. Nas últimas horas o Concello ordenou a retirada dos residuos do monte. Así apareceu este camiño lindeiro á autovía A55 na parroquia de Leirado, en Salvaterra de Miño. É un terreo de dominio público que non é un lugar de paso moi frecuentado, porén foron veciños da zona os que alertaron da presenza do vertedoiro ilegal. É un taller clandestino, de aquí non, pero aquí hai demais, para ser un particular hai demasiadas rodas, non? Despois o resto do Porispán, que iso ten que ser pode ser un particular, non, que o fixo por contra propia ou o que sea, e que pois non tivo onde tiralo e tirou aquí, pero hai puntos limpios que non se cobran nada, non, para poder tirar. Pero a comodidade é esa, mira, chego ali e tiro, ali se queda. Neumáticos acumulados, material de construcción, restos de uralita e outros trebellos, materiais altamente contaminantes que poden favorecer a aparición de pragas, incrementar o risco de incendio ou liberar sustancias tóxicas ao solo. Sobre todo sabendo o que é o amianto, non? Que é moi peligroso, pero a xente, non sei, non se quere facer, eu que sei, responsable, porque
O amianto, claro, hai que levar a un sitio especial, ese non punto limpio non cho recollen. E o neumático, estar así, sempre queda agua, restos de chuvia. Pois ven aí un criadeiro de mosquito, de mosca, do que sea. Iso, o tigre, que chamamos tigre, que é peligroso tamén. Oye, aquí entra un incendio e arde isto, non é Dios que non paro, porque ven, os bomberos non creo que o den apagada así facilmente. En canto se entreteñen co isto, o resto arde. Nas últimas horas, o Concello comezou a retirada das verteduras tras a denuncia presentada pola Asociación Lazoiro, que lamentou este tipo de accións que poñen en risco a saúde da veciñanza e a biodiversidade da zona, danando a imaxe que Salvaterra proxecta. Haberá que investigar agora a autoría do vertedoiro para aplicar as sancións correspondentes. E veciños de Ames denuncian unha nova vertedura no río Sar. Desta volta, unha escuma branca cobre un treito do paseo fluvial de Bertamiráns. Por o momento descoñécese se esta vertedura pode gardar relación coa que se producía recentemente polas obras da depuradora de Silvouta. Unha escuma branca similar ao do deterxente cobre as xa castigadas augas do río Sar ao seu paso polo paseo fluvial de Bertamiráns. Ainda que parece deterxente, isto vémolos moito a miúdo, que é como se fose unha sosa ou algo que se debe de botar nas depuradoras e demais para non, o sea, para desfacer os detritus. Sí, é blanca, pero se te fijas ao outro lado dali do río, mira como cae ali, así viña antes, caía agua e non había ni gota de espuma, non había gota de espuma. A escuma fórmase á altura do muiño de Entre Ríos, frota sobre unhas augas que aínda non se recuperaron da vertedura causada polas obras da depuradora da Silvouta o pasado mes de outubro. Daquela, as augas volvéronse grises e pestilentes e cubríronse cun manto de escuma. Iso era indescriptible. Non podíamos abrir as fiestras porque penetraba o cheiro dentro das casas. Bueno, cheiraba isto que apestaba. E xa nos, en vez de vir por aquí, xa íbamos polo outro lado, porque era imposible vir por aquí. Polo momento, descoñécese se ambas verteduras gardan relación. Isto de algún sitio sale. Botaránlle algún produto na depuradora? Non o sei. Eles seguro que o saben. Eles seguro que o saben. Xexa como xexa, os veciños piden medidas contundentes para acabar cun problema de contaminación que aseguran ven de vello. A porquería toda de Santiago ven pa aquí. Eu digo, este río é o máis contaminado de Europa. Agora é como a gota que colma o vaso, non é? É así. Pero isto ven de moito atrás. Este río, se Rosalía de Castro levantara a cabeza, eu digo que fulminaba coa súa escritura a máis de un. Foi unha icona de Vigo, visita obrigada e obxecto de fotos, de vídeos, de memes. E onde está agora? Pois tratando de recuperar os seus tempos de gloria. De seguida lles contamos a historia da Dino Seve, aquí, no Galicia Noticias. Unha nova borrasca trae nos avisos meteorolóxicos en parte de Galicia. No caso da Costa da Morte, onde estás ti, Demetrio, o aviso é laranxa. Sí, un aviso laranxa que obriga a manter a frota amarrada a porto, imposible se pode sair a faenar. Un aviso laranxa que se estende por toda a costa da provincia de Pontevedra, que se estenderá tamén ao longo de toda esta xornada. Avisos amarelos por chuvias intensas que se agardan xa dentro da provincia da Coruña, de Pontevedra, tamén nos interiores das provincias de Lugo e de Ourense. Ollo, porque na próxima madrugada, na xornada de mañá, a situación vai complicarse aínda máis, porque eses avisos laranxas estenderánse a toda a zona da costa no interior de toda a comunidade, tamén no interior de Ourense e de Lugo por fortes ventos. Arriba moito, cando é no inverno e vendaval principalmente, isto é increíble, vamos. A ver, vivindo aquí estás acostumbrado, porque todos sabemos que o tempo en Fisterra, ao ser un cabo, mismo sopla un vento do lado que do outro e de repente tes un día de verán. Fai, canto, 3 días, 4 días ou así. Sol, un tempo máis ou menos estable, podías estar fora sin problema. Hoxe de repente, hecho que hai.
Aquí na Coruña o aviso laranxa por fortes ventos con refachos de 80 km/h e tamén por ondada obrigou a pechar esta plataforma flotante do Parrote inaugurada hai tan só 6 días. Desde o Porto informan de que por mor da borrasca retiraron temporalmente esta plataforma peonil e que van a aproveitar este peche para realizar axustes técnicos na estructura. Por mor das condicións meteorolóxicas adversas, o Porto da Coruña decidiu pechar a nova plataforma flotante do Parrote. É a primeira vez. Bueno, é normal que supoño que a pechen por o tema de seguridade. Quero pensar, porque está o mar bastante movido. Sempre é mellor previr que lamentar. Vexo ben que se peche isto porque non se sabe, o mar sempre, a última hora sempre traizou as cousas sin avisar. Non creo que nadie se atreverá a meterse. É que o vento sopra con forza 8 na cidade herculina, onde os refachos poden superar os 80 km/h. Moi mal, me lleva el viento por todos lados. Eu andiven en bicicleta e tambaleas. Non se pode andar moito. Ai, se costa, pero temos que meter unhas pedras no bolsillo, xa está. Vai a traer auga en cantidade dentro de unhas horas, porque cando o vento sopla tan forte é un preludio de que vai a vir a auga, é bastante forte. Temporales destos houve sempre. Esperemos que seña suaveciño. Con esta situación, a Coruña mantén pechados como medida preventiva parques, xardíns e zonas infantís, e é que con esta situación hai que andar con cautela e evitar transitar por zonas arboradas ou preto de fachadas das que se poidan desprender obxectos como testos, toldos ou calquera outro elemento. Isto todo pechado, me imagino que vou todos os días estou dique de abrigo que a zona de Garrido tamén estará cerrado, porque normalmente suelen cerrarlo por temporal. Chegarei hasta ali e darei volta outra vez. Hai que ter cuidado tamén para non pasar por debaixo das obras, etcétera, etcétera. Bueno, ten unha cousa boa, que cando vas de cara ao vento faz exercicio, así que algo é algo. E non pode andar moito por as cornisas. Este mal tempo en terra prolongarase polo menos ata as 5 da madrugada deste mércores. Un concello galego figura entre os 5 mellores de España para ir de escapada ao rural. Situado na comarca luguesa, ten festas gastronómicas e históricas e ademais conta cun dos castelos mellor conservados do país. Falámoslles de Friol. O concello lucense de Friol resultou finalista este ano no concurso organizado pola páxina Escapada Rural. Figura así entre os 5 mellores destinos de todo o ámbito estatal para botar uns días lonxe do asfalto. Vimos da zona de Pontevedra a pasar 2 días de escapada rural e a verdade é que a zona é moi natural, o entorno é moi natural, entonces sí que é propicio, digamos, para pasar uns días de desconexión. En canto ao entorno, fixemos algunhas rutas polo monte e a verdade é que é un entorno bastante máxico, digamos, ¿no? Venimos de Asturias y lo que veníamos buscando era un poco la tranquilidad y bueno, encontramos buscando pues este sitio que nos llamó la atención, nunca habíamos estado aquí, la verdad, aunque bueno, somos de comunidades limítrofes. Y nada, venimos a pasar aquí unos días, eso, para estar un poco tranquilos y nada, a mirar un poco el paisaje y a conocer un poco la zona. Atractivos non lle faltan a este concello da comarca de Lugo, comezando por unha das fortalezas medievais mellor conservadas de todo o país, o Castelo de Narla. E tamén conta con varias festas de zona, tanto gastronómicas como a do queixo de Cotá e o Pandosa, como de recreación histórica, como é o Friulio, onde se baten galaicos e romanos. Eu penso que iso foi moi acertado porque Friol merecio, é dicir, Friol é un concello que ten moito que ver, moito que enseñar, que fan moito por Friol, é un sitio onde fanse moitas festas, a gastronomía, ten moita arquitectura, bueno, é un sitio digno de ver. A páxina organizadora do concurso menciona ademais algúns dos numerosos aloxamentos que hai en Friol. Albergan tanto peregrinos como amantes das escapadas de fin de semana. Rouban unha escultura de pedra nun área recreativa de Cambados e foxen con ela sen deixar rastro. O Concello denuncia que este é o 4º acto vandálico nestas áreas de lecer municipais no que vai de ano. Pensan que cometidos polas mesmas persoas. Piden colaboración cidadá por se alguén pode dar pistas que conduzan os responsables.
Foron os operarios municipais que viñan facer o mantemento desta área recreativa en Corbillón os que descubriron a desfeita. Que a escultura que estaba ali cedida pola Escola de Canteiría pois fora desapareceu, solamente queda a base desa escultura. Hai uns anos que rehabilitaron esta contorna un antigo vertedoiro ilegal a petición dos usuarios do refuxio de animais que está xusto en fronte. A parte de árbores novas que puxeron, que xa roubaron tamén un par delas cando eran pequenas, puxeron unha estatuiña aí dunha nena con unha de pedra de uns 60, uns 70, que era bonita de ver, un espacio limpio, novo. Tal que así era, doada pola Escola de Cantaría de Pollo. Calculan que podía superar os 100 kilos de peso e levárona sen deixar rastro. De un 60 de pedra maciza, chegando pesaría, pero tiveron que ter ganas de collela. Ganas de facer dano, pensan en Cambados. Comezaron o ano con outra escultura danada no miradoiro do Esteiro da Seca. Logo viñeron outros actos vandálicos noutras áreas recreativas, así que no concello ven un patrón. Un columpio que roubaron ou unha barandilla dunha ponte que romperon é unha intencionalidade clara. É dicir, o que fixo eso non foi un accidente, non foi un dano sin querer. E ademais ver ese mesmo patrón repetido pois é unha evidencia de que foi feito a mala fe. Actúan de noite en áreas en veciños. Pensan que son golpes perpetrados polas mesmas persoas. Eu estou convencido de que foron varias persoas, tanto no caso do columpio, era un columpio grande, tipo mecedora, para 2, 3 plazas. Por lo tanto, ademais, para cortar as cadeas, tiveron que levar algún tipo de ferramenta e para transportalo a algún tipo de vehículo. E o mesmo ocorre co caso da escultura. Andan á busca desta escultura e piden colaboración por se alguén a identifica en algún lado. Presentaron denuncias na Garda Civil por estes actos vandálicos, pero de momento non hai pistas que conduzan aos responsables. En Lugo, o peche das antigas escolas rurais deixa os veciños de 8 parroquias en locais sociais. Os afectados lamentan quedarse en alternativas para xuntarse e facer actividades deportivas ou de lecer a cuberto, precisamente nos meses de inverno cando a climatoloxía impide a cotío facelas fora. Esta é a bella escola rural de Coeses. Os veciños desta parroquia de Lugo están molestos polo peche dun edificio recuperado como local social porque o contrato do servizo caducou. Nos últimos tempos xa o viron esmorecer sen apenas actividades. Tenían que desplazarse 10 kilómetros ata a cidade para poder beneficiarse da oferta deportiva e de lecer do concello noutros centros onde as prazas escasean. Tuvo a súa época dorada, veu vindo a menos, hasta que acabou pois por pechar. E a xente estáse desplazando a Lugo e co consiguiente problema de que se saturan os centros de tal, e hubo xente este ano que foi, por exemplo, ao centro de Fingoi, por decir algún, de que non tuvo plaza. O peche da Escola Rural de Coeses deixa os veciños sen lugar para socializar, pero tamén sen local electoral. Aquí tamén é un sitio onde un punto electoral, onde a xente ven votar, diferentes parroquias do alrededor, Cuíña, Soñar e Coeses. E despois, é o principal centro onde a xente acudía para facer calquer tipo de actividade para os veciños. Ler a prensa, xogar a brisca ou o tute, talleres de pintura ou baile son actividades que botan en falta os maiores de Coeses agora que chega o inverno, pero tamén reivindican que a bella escola se volva a encher de cativada. O tema de preescolar, non? Agora os nenos aquí están moi saturados os centros, porque eu falei con unha profesora e eu só tuve unha oportunidade de usar preescolar durante 2 meses e foi noutra parroquia daqui do lado. A chegada do mal tempo pois non hai a donde acudir, no pleno verao ainda se fai tertulia debaixo dos árboles, pero agora neste tempo que chegan os días pequenos e as noites grandes, pois non hai moito donde acudir. En Lugo, o peche das antigas escolas rurais deixa os veciños de 8 parroquias en locais sociais. O concello prevé sacar en 2 meses o novo contrato para reabrilas. Hai 10 anos converteuse nunha nova icona pop de Vigo. Diante del fixéronse milleiros de fotografías, memes e tiña páxinas de fans en case todas as redes sociais. Falamos da Dinosebe, que leva xa un ano no viveiro municipal despois de estar en 3 lugares da cidade. A vida da Dinosebe daría para unha webserie ou un serial. Hai 10 anos converteuse nun dos grandes referentes da cidade. Chimpou de Rosalía a Porta do Sol, tivo un fillo logo dunha longuísima eclosión e rematou na Alameda cando as obras da Porta do Sol.
e agora onde está? Leva un ano aquí, nos viveiros municipais. Está en repouso porque quedou nos osos, na estrutura de arame. No lugar onde máis tempo estivo, seguen a botando de menos. Vin con unhas compañeiras do Chollo a facernos unhas fotiños e tal co dinoseto. Tiña o dinovo, pero tardou 3 anos en eclosionar. A verdad que estamos desexando que nacera xa a criaturiña. Bastante alegría. A los niños y a los mayores también nos daba, ¿eh? Puede ser, era un poco la atracción viguesa, sí que la echo de menos, sí. Pues a mí gustábame, sí. Sí. Hay en Navia hay un, pero está medio despeluchado. Sí, hay un allí en Navia. Sobre todo los niños que quitaban las fotos, ahí siempre en las fiestas, en las comuniones. Son cosas bonitas de Vigo, que no deben de desaparecer. Cando e a onde volverá son polo de agora preguntas en resposta da sebe máis famosa de Vigo, que pasou de ser unha estrela a quedar así.